Non sei se sería posible que cando volvamos á normalidade, a normalidade non sexa o normal de antes, andar a contaminar. Non sei se sería posible que non me deteixo e máis de xacia o normal sexa escoitar a terra falar e deixala de mancar. Así que neste Día da Terra, máis no Día do Libro, con dúas personaxes de conto, o tío Teixo máis a Xacia Luviña, pedímosvos que leades moitos libros que coiden da terra e que coidedes da terra para que xeracións e xeracións poidan seguir lendo libros á sombra dun carballo, escoitando falar o río neste tesouro que se chama Ribeira Sacra. Saúde!